Saúdos e benvidos á presentación do roteiro Arredor do Neno. Como poden ver, aquí teñen un plano xeral da nosa camiñada. A nosa aventura comeza na fervenza do Rabiñoso, no rego de Parga, que divide os concellos de Coristanco e Zas, así como as comarcas de Bergantiños e Soneira. Dende ali dirixiremos a Vilar Ramilo, onde comezaremos a ascensión ao Pico de Meda, un dos teitos da Costa da Morte, cunhas excelentes vistas panorámicas. Logo comezaremos a descender ao longo do monte, cunhas boas vistas ao Val de Carreira, ata chegar á Mámoa das Minas, nun estado de conservación aceptable, e a poucos metros dali visitaremos o castro do Bico da Cruz. Logo de visitar o castro, baixaremos ao lugar do Sisto, onde visitaremos o cruceiro, de gran valor patrimonial, e tamén a zona das antigas ruínas das Torres do Zurribado. Poñeremos logo rumbo ao lugar de Quintáns, onde observaremos a zona do xacemento romano de Agra da Cruz. Máis adiante visitaremos a igrexa e cruceiro de Gándara, ambos de gran valor arquitectónico. Atravesando o campo da festa de Gándara, chegaremos a Vila Estévez, onde veremos o seu castro. Como poden apreciar na imaxe aérea, é moi fácil diferencialo dende un punto alto. Deixando atrás o lugar de Vila Estévez e despois de poucos metros, chegamos a Carreira, onde visitaremos a súa igrexa e faremos unha visita á asociación O Santiaguiño de Carreira, onde poderemos desfrutar dunha representación etnográfica sobre o traballo do liño. Por último, poñeremos rumbo á praia fluvial de Carreira, onde rematará o noso roteiro, na súa área recreativa. Moitas gracias pola súa atención. Vémonos na camiñada.